Festival de Nadal do noso colexio. Neste último día de clase do 2017 queremos celebrar que xa estamos chegando ao Nadal e tamén que estamos ás portas dun novo ano, o 2017. Pequenos e maiores festexámonos cantando unhas canciones preparadas e ensayadas con moito carinho pola profe Maribel. Para darvos a benvenida comenzaremos cos alumnos de educación infantil que xa levan uns días portándose moi ben, que senón os reis non lle traerán os regalos que pediron. Imos escoitarlos cantar Os Tres Reis Magos e Papá Noel. ¡Vamos!